Froilán disfrutaba a cara de desconcerto de César. Quizáis era de arrepentimento, o intento por sacar o tema dos fillos a irálle caro. Afrontaba naquel momento a conversa pendente da súa xuventude, ca diferencia de que en lugar da moza tiña que encarar a sogra. Non, Ramiro, poida que teña razón. César púxose nostálxico. Co tempo, un valora as cousas doutra maneira. Bueno, non lle des máis voltas. Ramiro púxolle a man no ombreiro. A Rita Aboa reprobaba os ca mirada. Notábaselle que contiña o enfado máis por compostura diante das visitas que por aprecio a César. Eu mantiñame a marxe non sabendo como desenvolverme naquela situación tensa e incómoda. Nena, queres comer algo? Preguntoume Rita con amabilidade, pero aínda tensa. Non, gracias, estou ben, respondín. Pois ben igual, ordeou tirando de min. Fui detrás dela, non me deixou moita máis opción. Tan só botar un ollo ás caras de pánico de César e de Froilán e escoitar un comentario divertido de Ramiro xa saindo pola porta. El dálle razón ao teu amigo, pero a miña filla pasou no mal, sabes? Rosmaba a Rita Bella escaleiras arriba. Non o sabía, pero imaginábao, aínda que tamén comprendía a posición de César. A miña filla tanto lle dá. Agora ten a vida organizada, ten un neno, o marido é un home encantador. Non será tan fino como a César, pero el tampouco naciu así de refinado. Poche mecánico como o meu Ramiro, sabías? A muller precisaba botar todo fora. Non agradou pola resposta. A pena que teño é que estea fora, pero aquí non tiña traballo, é claro. Agora non vai desfacer a vida aló para refacela aquí e volver a non ter traballo. Aló, ben, ben, chama miúdo. Tampouco se pode pedir máis, non? Ela seguía. Pero non me dá a gana de calar. El desapareceu como un cobarde. Podes creer que é a primeira vez que ven a nosa casa despois de abandonar a miña filla? Cantos anos hai? Que acordo lle dou? Preséntase aquí como se fose o máis normal e eu teño que abrirlle as portas e nin sequera me podo permitir dicirlle catro verdades á cara. A cara, que lles estou dicindo a cara. Nunca palabra dixen fora destas paredes. Nin os pais, nin a miña filla, nin a ninguén fora do meu home. Parou para tomar alento. Perdiu a mirada na xanela. Anda que lle dean. Se é moi delicado que volva para a súa vida de rico, que aquí ninguén chamou por el. Parecía que se tranquilizaba. E o que máis me jode é que a Ramiro o vexa tan normal. Venlle cadra que ten unha cama no taller aquí, aí tardaron subir. Tratei de non sorrir, pero tiña a súa gracia. A pobre muller collera unha piarencha sen contar e non daba parado, aínda que seguramente lle viña ben sacar toda a carraxe dunha vez por todas. A miña filla mátame como se entere. Marchei porque lle solto todo. Ti non digas nada, pediume. A miña filla mátame. Non se preocupe, non coñezo a súa filla e con César tampouco teño confianza como para falar da súa vida privada. Tranquiliceina. E logo ti, quen ves sendo? Non pareces, nin ti nin o teu amigo, non parecedes. A muller non remataba a frase. Eu creo que veño sendo neta súa, aproveitando que tiño o corazón acelerado. E sería por iso que non se inmutou. Sabíao, dixo cambiando a mirada. Non que foses miña neta, és moi bella para iso, non pretendo ofenderte, pero a miña filla non terá nin 5 anos máis que a ti. Falaba tranquila, como se fose o máis natural. Non da súa filla, do seu fillo. Dixen sen medo a matar a pobre muller dun ataque. Ai, con iso non contara. Claro que o meu fillo é 2 anos máis novo que a miña filla. Sigues sen cadrar. A tipa falaba tranquila. Eu tampouco son tan bella como aparento, dixen. Por moi nova que sexas, 3 anos non tes, volviu a enfadarse. Agora mesmo, se o miramos polo calendario, aínda non nacín, soltei. A Rita Aboa sorriu como se lle parecera que eu contaba historias para entreter xente aburrida e aquela fose unha boa historia. Ramiro é o meu avó, é a única persoa da miña familia que coñezo. El e a manta que tedes no sofá de abaixo. Esas 2 cousas viviron toda a vida que lembro comigo. Púxome seria. Bueno, non me das moitas esperanzas daquela. Morín ou deixoume por osmona? Riu. Non lle respondín. Era casi obvio que morrera. Non tería aquela tristura de librarse dunha muller amargada. Cústame creer que o meu fillo sente a cabeza algún día dabondo como para ter crianzas. E menos que volva onda nós. É moi bo rapaz, que vou dicir, era o meu fillo. Pero non nos levamos, ten paxaros na cabeza. Non como a Ramiro, Ramiro fai os seus xoguetes, as máquinas. Pero ten os pés na terra, sabe que hai que traballar para comer. É unha persoa razoable, traballadora. É un bo home, ten moito valor, sabes?
Falaba unha Rita, a boa namorada perdida. Sorrín. Pero, meu fillo, pasa o día con a mazá e non ten máis ansia. E mulleres valenlle todas cantas lle pasen por diante. Para un anaco, porque despois... Fixo unha pausa. Homes,